Bueno, moitas grazas, bo día. Moitas grazas por esta rolda de prensa na que imos dar conta do abordado na xunta de portavoces que vimos de celebrar e na que aprobamos a orde do día do pleno que terá lugar a próxima semana. En primeiro lugar, informar de que a Mesa do Parlamento aceptou a solicitude do Grupo Popular para a creación dunha comisión de estudo para abordar a proposta da Comunidade Autónoma de Galicia diante da reforma do sistema de financiamento autonómico. O seguinte paso será a convocatoria para a constitución desta comisión de estudo, de xeito que poda aprobarse posteriormente as súas normas de funcionamento e o plan de traballo. Un plan de traballo que, como xa dixemos outro día, cando solicitamos a súa creación, estará centrado na elaboración do ditame da comisión, logo das comparecencias de expertos que tiveron lugar na pasada legislatura e da extensa documentación que se solicitou e que agora servirá de base para a elaboración deste ditame. Resulta paradóxico que dende o Bloque Nacionalista Galego se nos pida ambición nesta comisión de estudo sobre o financiamento autonómico e, ao mesmo tempo, insistan nas súas teimas defendendo un cupo para Galicia e unha negociación bilateral co Goberno central. Queda claro que non hai máis cego que o que non quere ver, porque só hai que lembrar que a práctica totalidade dos expertos que compareceron na pasada legislatura nesta comisión, a excepción da única persoa que propuseron os nacionalistas galegos, incidiron no prexudicial que sería para Galicia a extensión do cupo foral ou a cesión de máis porcentaxe de imposto sobre a renda a todas as comunidades autónomas. Segundo puxeron de manifesto os expertos estas medidas, serían especialmente perxudiciais para Galicia por ter unha renda inferior á media e, por tanto, tasas fiscais máis reducidas e, ao mesmo tempo, maiores necesidades de gasto, dada a dispersión e o maior envellecemento da nosa poboación. Pero que tamén nos insisten na solicitude dunha negociación bilateral para o financiamento autonómico de Galicia, co único obxectivo de seguir os pasos dos que lle marcan os seus aliados, os independentistas cataláns, máis preocupados de espremer a Pedro Sánchez no seu beneficio propio, sin preocuparse en absoluto de tratar en igualdade de condicións as demais comunidades autónomas. Dende a Xunta de Galicia e o Partido Popular de Galicia imos seguir defendendo unha negociación multilateral xusta e equitativa do financiamento autonómico, de xeito que se atendan ás necesidades específicas de cada comunidade autónoma para que poidan atender a prestación dos servizos públicos en igualdade de condicións para todos os españois. Nós temos claro que Galicia precisa de máis financiamento para atender as súas necesidades, como puxo de manifesto o propio Consello de Contas, pero para nada compartimos o eslogan do Bloque Nacionalista Galego cando di que o Estado fai caixa con Galicia. Só hai que ter presente que a comunidade galega recibe cada ano 2.500 millóns de euros máis dos que aporta a Caixa Común do Estado. Pero, esta filosofía do Bloque tamén a vimos hoxe cando propón a solicitude dunha comisión de investigación da prórroga da P9, cando é unha competencia absolutamente estatal na que Galicia non ten ningunha competencia, pero agora parece que son os grandes defensores da P9 despois de criticala e de non querela cando lle chamaban a navallada na terra. Cousas veredes. E centrándonos xa na orde do día da última sesión plenaria ordinaria deste período de sesións, informar que está prevista continuar coas comparecencias dos conselleiros para dar conta das liñas xerais de actuación dos seus departamentos nesta nova legislatura. Nesta ocasión comparecerán o conselleiro de Sanidade e o conselleiro de Facenda e Administración Pública. Dentro do apartado de proposicións non de lei, o Grupo Popular vai solicitar, en primeiro lugar, que o Goberno Central complete a parte de dotación que lle corresponde para chegar aos 15 millóns de euros solicitados por Galicia no marco do PERTE Nova Economía da Lingua. A Xunta de Galicia, en colaboración ca Universidade de Santiago, puxo en marcha o proxecto NOS,
unha iniciativa presentada aos fondos Next Generation que ten por obxectivo favorecer a creación de ferramentas que permitan que o galego estea presente en todos os ámbitos, especialmente no tecnolóxico, con sintetizadores de voz, recoñecedores de fala ou xeradores de lingua natural. En concreto, esta proposta prevé unha mobilización de máis de 45 millóns de euros e a creación de 450 empregos entre directos e indirectos. Para levar adiante esta iniciativa, a Xunta solicitou ao Goberno Central, con cargo ao PERTE Nova Economía da Lingua, que está dotado cun orzamento global de 1.100 millóns de euros, unha partida de 15 millóns de euros, pero a día de hoxe o Goberno de Pedro Sánchez só achegou 2 millóns de euros. Unha cantidade absolutamente insuficiente para un proxecto que aspira a situar ao galego na sociedade e na economía digital. Pois ben, diante desta situación, queremos que o Parlamento de Galicia se posicione sobre esta situación e demande ao Goberno Central que lle abone a Galicia a parte que aínda lle falta para completar a partida deses 15 millóns de euros destinado ao proxecto NOS. A segunda das proposicións non de lei do Grupo Popular incide nunha das demandas máis insistentes e menos atendidas por parte do Goberno Central, a realización e mellora de infraestruturas vitais na comunidade galega ante a falta de avances na planificación de traballos en infraestruturas vitais para o desenvolvemento de Galicia. O Goberno Central leva anos acumulando incumprimentos en relación á execución das novas infraestruturas viarias comprometidas en Galicia, especialmente aquelas que resultan vitais para a comunicación coa meseta e para a vertebración interna do territorio, como son as autovías de competencia estatal, a A56, a A52 no acceso a Vigo e a A74 ou a A76, por poñer algúns exemplos. De feito, o Ministerio de Transportes recoñeceu recortes e demoras na tramitación da A76 e nin sequera quiso poñer data aos tramos entre o Barco e Quiroga da A76. Pero tampouco se percibe alcance material algún en relación á autovía da Mariña, a 74, na que as únicas noticias son a división en subfases do primeiro treito planificado entre Barreiros e Foz e a información pública do treito Foz-Burela de hai máis de 2 anos. Pois ben, Galicia non pode permitir o agravio comparativo que está a sufrir respecto das atencións que presta o Goberno Central a outras comunidades autónomas, polo que consideramos necesario que o Parlamento galego se pronuncie nesta cuestión unha vez máis e insista na demanda dun compromiso real e efectivo do Goberno de Pedro Sánchez para a realización de infraestruturas vitais para a comunidade galega. E xa para rematar, no apartado de preguntas ao Goberno galego, o Grupo Popular vaise interesar por 3 cuestións. A primeira, a valoración que fai o Goberno sobre a xuntanza celebrada a semana pasada co secretario de Estado de Transportes e Mobilidade Sostible e co comisionado do Goberno Central para o Corredor Atlántico, unha reunión sobre a que non entendemos o ocultismo a que quixo someter o Goberno Central, negando información algunha sobre os asuntos e contidos da mesma. A segunda pregunta ao Goberno galego ten que ver coa repercusión na cidadanía galega que está a ter o programa eBici, que a Xunta puxo en marcha para favorecer modos de transporte máis sustentables e saudables a través de vehículos non motorizados e diminuindo o uso do vehículo particular coa conseguinte reducción de emisións e de contaminación acústica. E, por último, dende o Grupo Popular queremos coñecer a situación das negociacións sobre os exames de avaliación para acceder á universidade, a coñecida ABAU. Non entendemos como dende o Goberno Central deixa a liberdade a cada comunidade para elaborar os seus exames de ABAU con estándares metodolóxicos de exixencia e de avaliación diferentes en cada autonomía, que deriva en 17 portas de acceso diferentes para unha mesma praza. Dende o Partido Popular abogamos por desenvolver un modelo de avaliación homologable a todas as comunidades autónomas para acceder á universidade. Isto xa quedou de manifesto onte, no día de onte, no acordo asinado en Salamanca por responsables de todas as comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular.
Un acordo axustado á lei, ao mesmo tempo blinda as singularidades de Galicia, especialmente en todo o que respecta á nosa lingua. E mantemos a nosa autonomía e competencias, pero con mellor coordinación. Gracias a este acordo, por primeira vez, os estudantes de toda España, en concreto das comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular, terán os mesmos criterios de corrección, os mesmos criterios de puntuación, as mesmas datas, os mesmos formatos e os mesmos contidos avaliables, facendo, por tanto, unha avao máis xusta para acabar coas desigualdades existentes ata o de agora. Ben, se queren facer algunha pregunta, estou á súa disposición. Sí, tal e como expliquei, a intención da comisión é elaborar o ditame, xa que as comparecencias dos expertos xa tiveron lugar, xa se achegou toda a documentación e, por tanto, agora, pois, con toda esa información, se elaborará o ditame e as conclusións. Ben, bueno, pois se non hai máis preguntas, moitísimas grazas.